Comezou avisando o Santa Comba das súas intencións. Aos 3 minutos, marcadoro. Gol anulado por fóra de xogo. Intúese na repetición que Doro está máis adiantado que a defensa do Racing. Un Racing que levaba 5 victorias consecutivas, pero non foi o día dos seus homes chave. Juan Martínez falla unha ocasión clarísima diante de Carlos. A intensidade dos xalleiros dá os seus froitos aos 21 minutos, cando Doro pelexa e leva á rede un pase de Toni. Terceiro gol na Liga de Doro. O remate do capitán entra chorando. O dominio era racinguista, pero as oportunidades do Santa Comba. O ex do Racing de Ferrol, Akin Salami, tivo o segundo nas súas botas. Felipe chegaba á cita como máximo goleador da categoría, pero non foi o día do Pichichi, que aquí falla diante de Carlos. Ocasión véspera do segundo gol, un golazo marcado por Julián, que incrusta na escadra un remate dende a frontal da área. Julián levaba 5 minutos no campo, viña de substituir a Anxo. O Racing de Ferrol nunca deu o partido por perdido, máis cando Sergio Arias empurra á rede un envío de Marcos Álvarez que non controla Carlos Mariño. Segundo gol na Liga de Sergio, e quedaban 15 minutos para o final. Un final no que puido pasar de todo, que chegase o terceiro do Santa Comba, Adán tivo oportunidade. Ou que chegase o empate do Racing. No último suspiro, o colexiado sinala penalti nesta caída de Marcos Suárez. Pero Carlos Mariño adivina a intención de Suárez, desvía o lanzamento e posibilita a fazaña do Santa Comba, que venceu diante do líder.